Benvidos a todo mal, o programa que é como a marcha atrás. Mola, che, pero non te podes fiar un carallo del porque vas a tomar polo cu menos de nada. Cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, queronme matar. Todo mal. Bueno, xa estades vendo que, e se non estades vendo, estades escoitando, Marcos está empezando o programa de espaldas porque ten unha sorpresa, fixo un cambio para todo. Que programa é este? Todo mal. Como chamas o programa? A todo mal. Estás seguro disso? Sí, como xe? A partir de agora non é todo mal. Espera, que non se che vai escoitar. A partir de agora non é todo mal, a partir de agora é... A ver, tens que acordarte falar cara ao micrófono. Vale. A partir de agora este programa chamase... Tudo bom? O programa português com Rui Costa é pinta pouco. Que parece meu novo look? É um look bastante bom, ó. Claro, Não é? ao ser português tem berras muitíssimo, non? Óbvio que sim. Eu o outro dia iba... De que se ri você? Eu sou... Tenho palhaço na cara. Coita unha cousa. Disse-me. Tiña moitas preguntas. Por que te puxeches bigote? Porque eu agora sou o Rui Costa. De que é Rui Costa? Eu? Rui Costa. E por que tens nombre de chino se és português? O Rui Costa não sorri nunca. Escoita, e esse corte não te chegaste? É o bench com bigode. Você deixa bigode e É dar-lhe xunta un gorro. aparece o gorro. Este deixa bigote e a xunta regala-lhe un A xogo. junta não. A máxima autoridade portuguesa. Kim Barreiros. É porque jogaram no Madrid. Dá-te o gorro é uma patada nos colhões. Não volta a rir. Bem-vindos ao programa Tudo Bom! O programa da RTP! O programa que lhe gusta aos ninos seus maiores! O programa que é como uma francesinha! Não sabes que caralho leva, mas tá bom! Tudo bom! Porque o malo em Galiza é bom em Portugal! Que tal estás, Pinto Pouco? Por que eu sei o pinto pouco? Porque eu sou o Rui Costa. Ah, você é Pinto Pouco. Quem me puxo esse nome? Seu pai? Perdão. O Rui Costa não ri. O Rui Costa passou muita necessidade. Eu molhava o pão em azeite e deixava os santos escuras. Não é? E vamos pôr um bombas portugueses. O português não põe bomba. O português pode te punhar Um vinho branco. vinho verde e é uma bomba para o estômago. Não? Não é? É, caralho. Tá. Quitar o gorro de português, por favor. Se eu quito o gorro, deixo de ser atrativo português para ser galego que dá no chubelo. Você decide. Sim, Pinto pouco. Pinto de irmão. Pinto pouco. Olha, não é? Vale, podes quitá-lo, é? Até aqui o tudo bom. Se você quer mais tudo bom, por favor, suscreva-se, dê like e mande uns bolinhos prenhados de bacalhau. Bolinhas. É? Gostei muito os portugueses ir por aí cantando bolinhas. Bom, gosto. Vale, venha, quita, já Bem, podes... já estaria. Tchau, Rui. O Rui Costa? Um qualquer. O Rui Costa? Um qualquer. Pinto daço. Olá, Pinto Pouco. Que tal é a tua imitação de portugueses? Mais unha puta merda. Veña, xa está. Vamos a ver. Que tal estás a parte de distinto? Estou tremendamente atractivo. A partir de agora quero que me chamedes Magnum. Por Carlos Magnum. Non polos helados, non te... Por Tom Selleck, Magnum. Que é Magnum? Un tío super guapo. Estás dicindo moitas cousas raras. Eu non te podo fazer caso, só podo me mirar a mí mesmo con Non me este extraña. tremendo bigote. Mira unha cousa. Non me vas preguntar pola miña camiseta chula que teño. Hostia, esa camiseta? Gusta-che, verdad? Sobre todo hai unha cousa que me preocupa. Ti non és de comprar cousas. No,
Ti tú non che quedares. Deron unha camiseta porque me anotei a un concurso de freestyle en gallego. Sabes o que é o freestyle? Eu sí, o que non sabes que é o que está ti estás segura de que te A última vez que te anotaches algo deso, chegaches dicindo, era unha orgía. Non viñas enfadada tampouco. No, Non viñas enfadada. pero sorprendeume. Pero sorprendeu, Pero- a primeira no ollo, esa foi a que te De freestyle, de rap, Pero estilo libre de gallego. Estilo libre, escape libre, ao mellor. Freestyle chamase estilo libre. Estilo freestyle. En gallego. Estilo libre. Estilo libre é ao mellor que vas ao millo co trator e en vez de pañar a túa leira, pañas a do veciño. Porque é estilo libre. estilo libre. Aquí é estilo libre. Pois sí, anoteime un concurso de rap. Pero dío ben. Que? Dío todo. Ahora vai falar o serio. Vai falar... Rica! Non é. É o noso primeiro patrocinador. Ceiba Rimas. O meu. A ti dan algo? Gracias por facelo tamén. Para ti dan algo? Pero non me llega. Bueno, pois entón é unha persona que me deron que é parte, non me deron nada, non é anoteime ao concurso e vouche demostrar como anotei ao concurso de freestyle en gallego porque fixen un rap. Porque dan cartos e non hostias. Porque ti vas ali, anotas ti, podes chegar ali no mesmo día e anotarte, podes anotar xa agora no Ceiba Rimas e reparten unha che de cartos, creo que che dá hai un premio, non sei se é de 500 euros e depois unha che de cartos en regalos. Ostras, En vai regalos ir que- Papá Noel a dar los Ceiba Rimas, ni un niño sin su juguete. Pois fixen un rap, queres que veña Bizarrat? Por favor. É que para facer o rap ten que vir Bizarrat, non pode estar nada. No. Vale, entonces, sigue falando mientras... Vou dicir o que é o noso patrocinador mentre ti te transformas. Ceiba Rimas é o primeiro patrocinador do todo mal. Entonces temos que facer unha promo super guai e por favor, se vos gusta o rap o freestyle e queredes ganar dineritos, anotadevos en ceibarrimas.gal ou se non, berrade moi fuerte Ceiba Rimas e alguén aparecerá por ali para anotarvos. Hostia! Bizarrat! Hola. Pero Bizarrat debería ter algo, non? Bizarrat... No, é o meu personaje ou é o teu? Pero, a ver, non sei. Cando fas así algo... Non circoito. Cando fas así algo, tens que meterlle un toque, Un toquete un- tonto, como foses teatro portugués. Pois, por exemplo, No, un latiguillo... No, Bizarrat fai rap. Pero, por exemplo, Bizarrat é un home. No, Bizarrat é lo que quere ser. Ostras, es... É como Disney. Es género fluido. É lo que le dé la gana. Es género fluido, A como a ver, podo gelatina. cantar o meu rap? Adelante, Bizarrat. Xa sei, Vale. xa sei cal é o gesto deste Ai. personaje, que é un normal perdido. Adelante, Bizarrat, este é moi mal educado. Porque, claro, pero despois vanme pillar a improvisación e van vir os outros e me la van a raspañar. Unha vez que está escrita xa non hai improvisación. Bueno, Empezando por eso. Para mí é improvisación. Mira, vouche cantar. Home, aos rapares falta o micrófono, si, non? Non lle sobra. Depende se os queren oír ou non. Pois mira. Estou esperando pola base musical. Vai se piñen en pospo. Ou fago cheu ca boca. Vai mati un pouco, veña. Cálate su normal, cálate su... No, base. Non me rapees, que te reviento. Vale. Ai, sáleme reggaetón, é que é o único que me Pois gusta. nada, estate calado, mellor. Vale. Ye. De todo para el mundo, Carla Bizarrat. Puto telejaita, eres un rata de dos patas. Quero confesarche que non tes nin puta gracia. Que queres que che diga, tron? Tes bigote, crees que mola mogollón, pero eu teño a camiseta de Ceiba Rimas e ti non. Isto non foi Ceiba Rimas, isto foi Ceiba Grimas. É a porquería, por favor. Aprendín de lo mejor de Shakira. Perdona, Shakira usa rimas asonantes. Shakira bota mierda, eu tamén. Por eso aprendín de Shakira. Ai, estás anotada para ir a participar no Ceiba Rimas? Eu anoteime para participar no Ceiba Rimas e vou ir ali, que fano en Compostela, o día 7 de outubro.
O 7 de outubro. Fan ali todo o rollo das batallas estes de gallos e hai a concertos. Vai haber peleas de gallos tamén. Vais a poder apostarlo. Poden os portugueses. Peleas de gallos isto que canta un e outro contesta unha canción e... Sí. E cuidado, basicamente é insultarse. Quedan para Por insultarse. eso me anotei. Eso é bonito de ver. Porque non me lavan preso. É como, ai, isto se puede. Pero... É verdad que estás intentando obligar a ir a teu cuñado. Por nada, Ceiba Rimas. Seiba Rimas. De... Ai, que se me olvidaba. Que teño outra camiseta. Pa min. Que? No, teño outra camiseta, aparte da miña, mira que chula. Se dá pa min. Pa poñer aí. Estás me dicindo que tens dúas camisetas, unha para ti e outra para colgar? Sí. Pois aí tes outra camiseta de Ceiba Rimas para colgar aí. Unha para min e outra para ter aí colgada. Unha para min e outra para ter aí colgada. Unha para min e outra para ter... Ai, bueno, o mellor podo sortealo. Como, mira, todo sonrisas e gracia. Como sorteas a miña camiseta, douche un Que non é cabezazo. para ti, que Douche un puto Se cabezazo. parte non te sirve, non é a túa talla. Como que non é a miña Porque talla? vironche gordo e mandaronche unha talla moi grande. Entonces si me sirve. Ti imbécil. Ainda me sirve máis. Pois, iso, queres dicir algo máis do Ceiba Rimas? Sí, que é para insultarse, eso mola. Ide, vídeo e se rapeades, anotadevos que... Eso non rapeades tamén, porque eu... A ver, eu rapeo o meu nivel moi altísimo. Por eso te digo, quer decir, se non rapeades non ir, porque vai xente super preparada como Carla, e igual che mete unha barrida que depois tes... O psicólogo non che paga Ceiba Rimas, Se che mete unha pasada por riba moi grande e depois vas chorando para a casa, non queremos problemas depois tamén. Hai que ir ca terapia feita, macho. Eso é o que din tamén moitos traballos a xente. Hai que vir ca terapia feita, Unha cousa, anotaxeste ao Ceiba Rimas ou anotaxeste como me dixeches que tamén me dixeches que ibas tocar no Son do Camiño? Que iba a tocar? A pandereta? O grifo das cañas que botaches ali todo. Bueno, íamos ali á festa como en Compostela ou que? Bueno, depende. Bueno, eu vou ir. Veña, vamos ao Ainda que non me collen para rapear e me dé vergonza, porque vai xente que ao mellor sí que se lle dá algo ben, ou polo menos que escoito o rap algo en su vida, porque eu sabes, o único que sei de rap é Eminem. Oh! É morrería xa, se cadra. No, Eminem é unha eminencia, de a palabra. Pero ainda sigue facendo cousas. Home, eu creo que ao bar vai. E compra comida e cousas vai. Que compra comida. Compra comida. Dixe, vai que compra comida. Sí, ao bate despois descomia. Ceiba Rimas, 7 de outubro. Non? Che, lo mejor que hai e podedes vos anotar para participar dende xa e incluso o mesmo día. Vale, o mesmo día podes ir. Sí. Igual me dá a cantada. Ti podes estar de vermú e dicir, vamos ao Ceiba Rimas. Poco pó. Acabado. Agora, non se vas chorando para a casa, coisa. Que va, mola moito. Outra cousa que quería falar eu sobre os patrocinadores. Este muñeco vai ir a tomar por culo. Hasta que Feiraco pague, yo me lo saco de aquí. Está castigado, está secuestrado, está en la mierda, está en la basura. Lo saco de aquí ya. Hostia, pero... Estamos yo facendo muchísima publicidade. Vou poñer un muñeco de culo. Vou poñer de culo, así. pero No, de espaldas, vou deixar de espaldas. Pero se estás facendo publicidade ao Deportivo. Pero bueno, Deportivo non me importa. Pero que, joder, hai xente que está vendo a camiseta de Feiraco e a publicidade engañosa, porque pensan que están na época do Superdepor. E despois van a Riazor e ven chorando. Claro, é verdade. Porque din, están facendo unhas ilusións que non hai, levan un carallazo. Pensei que ibas a decir, están vendo aquí un muñeco de Feiraco e están comprando un montón de cartóns de leite. E non saben por qué. De publicidade subliminal. E necesito un cartón de leite. Sabes que hai xente que está indo a Riazor a ver o Deportivo? Un cartón de leite? Hai xente que está indo a Riazor a ver o Deportivo. Pero para ver as luces dos descansos. Hostia. O sea, como que o Riazor é o novo Vigo en Navidad. Lendoiro é o Abel Caballero Coruño. É que eu só me sei a Lendoiro. Non sei quen está agora. Mira, ti sabes quen está. Can? Ti sábelo. Non. Pois non está Lendoiro. Está Lendoiro. Que procura o presidente do Deportivo en facerse ver. Non, hai que darlle visibilidade ás normas, digo, non vai. É que eu quedei estancada no tema do presidente do Deportivo. Para min o presidente do Deportivo sigue sendo Lendoiro. Igual que cando me falan da princesa, non penso en Leonor, penso en Belén Esteban. Claro, ti quedaches
te quedaches anclada en Lendoiro e en el 2005, porque esas mechas ya non se llevan. Que deixes de mostrar de feiraco, joder. No, pero voulle, xa sei, vou deixar ao tipo... Ai, que dei rompiño unha perna. Voulle deixar así, como se estuvera celebrando un hall, ca camiseta encima da cabeza. Ala, así xa non se ve a marca. Toma pouco. Pero eu puñome cachondo con esas abdominales de toro que ten. Por logo de espaldas. Ale, Non me puño máis cachondo. estás secuestrado, amigo. Aí te quedas. Feiraco, paga la Pero promo, non digas- paga la promo, primer aviso. Non dixas nombre. Marca de leite de Agorón Negreira, nunca sei de onde é. Pagade o que debedes. Vale. Ai, teño que contar unha cousa, teño que ver o móvil. Esta semana meus pais marcharon de vacacións. Ai, que suerte. Sí, quedei só na casa. Vacaciones de septiembre, vacaciones de ricos. Los pobres, ¿sabes en qué mes vamos en vacaciones? Nunca. Eso mismo. Pois foron de vacacións, non? E deixaronme ao cargo da casa. Deixaron. Xa está, o chiste feito. Meus pais Teño deixaron. aquí este montón de palla, vou chamar un pirómano e que me la cuiden. Deixaronme ao cargo da casa, das galiñas, do can e de miña abuela. Caramba. E miña nai foi-me deixando pola casa todo posits. Bien. O sea, cuidado con esta. Foi-me deixando posits que poñían cousas como apagar bombona, gracias. Xa ves, con educación, sabes? Despois, noutra lasena poñía comida a gatos, Bien, para saber que eso era a comida dos gatos e non a miña. bien. Vale. Non está de máis. Despois, outro posit que poñía as galiñas comen 2 veces ao día. Oye, ese pósit vou poñer eu a meu pai. Na nevera vou poñer. As persoas comen 3 veces ao día, non fai falta que comer 27. Despois, outro que poñía porta cerrada, por favor. Pois moita educación. Moita educación. Despois, non lle gustou ese posit e quitouno e puxo porta cerrada, ratos. Eso quere dicir que yo te decía a ti os ratos, en plan, ratos, cerrar a porta, porque... Tu nai é máis educada por posit que en persona. En persona diría, che, dar na puta porta, me cago en día. Tamén, como deixouche así todo marcadiño en posits, tamén lle puxo un posit na pirola máis iglesia e dixo, quieta. Ojalá fuera tan cerca. Pero, claro, é que miña nai pensa que son su norma. E efectivamente son su norma. O sea, é que isto dá un pouco de vergonza dicilo. Pero ao final, sabes o que fixen? Que? As galiñas dinlle Nescafé. Ao can dinlle o Sintrón e a miña abuela metina no galiñeiro. O sea, que eu creo que quedou bastante ben, porque todo... que podía ser. Ninguén quedou sin nada, que sería máis o peor. Non que sería podía ser injusto. peor. E nada, despois, outra cousa, cando chegaron contelle, porque isto non sei se o sabedes, pero esta semana vimos unha noticia que facían sobre nós o periódico La Región de junio ou julio. E vímola ainda agora, en setembro. Entón, estamos un pouco mal de cabeza. Estamos un pouco despistados. É verdade, eso que a vi. Sí, acabamos de verla. Contei miña nai, porque a noticia iba dun vídeo que temos, que fixemos sobre como dicirlle a un chaval ou que significaba cando lle dices a alguén que vai contigo detrás do palco da orquesta. Sabes? E dixenlle, mamá, salí no periódico. Por que? A quen matastes? E dixenlle, pois mira, porque fixose moi viral un vídeo explicando como dicirlle a un chaval que vai contigo detrás da orquesta. E sabes que me dixo? Que orgullosa estoy de ti, cariño. Pero non por salir no periódico, Claro. sino por enseñarlle á xente Claro. como hai que facer para follar. Exacto. Pero, que te quería dicir? Que non vimos a noticia porque eu estaba ocupada estando de festa e este señor non sabe o que é un periódico. Non. Eu son tan inculto que penso que un periódico é como lle chaman a xente fina a tela regla. O período, le dis. Teño un periódico. Estou nesos días, teño un periódico. Entón, bueno, si vedes por aí noticias nosas de cosas normales, de que fomos presos e así non, pero de cosas normales mandádenoslas porque estamos un pouco Sí, despistados. aí se vedes a unha persona con periódico, date un tampón. O que podería ser. Outra cousa que che quería dicir,
Quérenme moitísimo meus pais, acabo de descubrilo. Porque... descubrino hoxe. Porque... Como tens que ser como fillo para que che sorprenda que te queiran? Rollo, hostia, meus pais É que isto teño que enseñalo, porque... abrí un caixón dos cuchillos e dos tenedores. Porque hasta agora estaba comendo casmás e co fuciño. E resulta que había como unhas cucharas de madeira que tiñan unha foto gravada, tío, dunha persona da familia. Meu pai comprou unha máquina que colleche fotos ou dibuxos ou o que queiras e grava onde queiras. E colleu unhas cucharas de madeira de cociñar e gravou a foto de quen máis queren. Dixes? Do can! É moi gracioso ver a cara do meu can na cuchara sopera. Si quer, podemos facer chunga con esa cara. Depois vou deixar a imaxe para que vexa a xente. Do can. Non, da cuchara, de todo, dos posits e de todo, porque é moi divertido. E nada, ti tes algo que contar, porque eu teño moita tralla. No. Non, vouche contando. Sí, conta, o que queres que che Vale, volvín a facer uso dos estudios de xornalismo que non teño para investigar sobre un tema. Trepidante. A mí hai un tema que me ten moi loca, que é Procis. Procis é unha marca de cousas venden chándales, venden comida sana, No, cousas Procis non é este que dicía está a fumar un porro, Amparo. Aí será por si. Pois, claro, eu estou moi loca con ese tema, porque é unha tienda que, joder, non conozco a ninguén que compre nesa tienda, pero vexo moitas influencers que Procis lle manda paquetes para que fagan promoción. E digo, hostia, O sea, que Procis é labor humanitaria. prácticamente. Está regalando. A ver se vai ser un filántropo. Que o filántropo non é o que fía os lápices, é que é fan da humanidade. Pois, sabes que descubrín? Como lavar os dentes, non. Descubrín que, para ser influencer de Procis, non te ten que chamar ninguén, non tens que ter ningún mérito, non tens que ser a puta hostia, non tens que ser deportista, non tens que comer saludable. Tens que anotar nunha página web e te mandan las cosas. Como? Ti entras. Isto, cuidado, como descubrín, foi moi difícil descubrir isto. Puxen en Google influencer Procis. Por lo que sea. O normal é que che aparecerán influencers cerca de ti. Procis. E se leume un formulario que poñía, queres ser influencer de Procis? Anótate aquí con mete aquí os teus datos todos e non os metín, pero bueno. Un dos datos que había que meter non sería a mellor a tarjeta. E a mellor en vez de ser influencer de Procis, parecese moito ser influencer de Procis a ser cliente de Procis. A mellor son dos formularios. Que era, tipo, influencer Procis, que podes te notar. Entón, todo o mundo que vexades as influencers que teñen cousas de Procis, que se vades, que se anotaron elas, que nadie os manda porque quere. Oh. Entendes? É moi triste. Pero, a ver, é que eu quero facer un símil, pero é un pouco difícil. Eu Porque, teño un símil. vamos a ver, non é que te chamen, é que vas ti ali. Vas ti ali e dille, toc, toc, toc. É como esta xente que lle empeza a mandar, imagínate, empeza a lle mandar a mensajes a Mari Carmen, ai, que damos, non sei que, e de repente contesta, mira que me chamou. Sí. É que a influencer é como o ladrón. Es amiga de lo gratis. Ti un influencer dixlle oferta, aí vai. Descuento, aí vai. Gratis, aí vai. Traballar, non vai. Porque traballar non é gratis, te pagan por ello. Elas o yogurto gratis, aí son coherentes. Pois eso. Outro éxito de investigación de Carlos Núñez. Hostia, pero entonces eu, por exemplo, podría ser influencer de Procis. Sí, tens que E anotar. mandaríame unhas mallas e un top super mono. Sí, porque ti tens que dicir que é o que esperas da túa colaboración con Procis. E se lle poño, espero que me mandedes un trator de leña. Mándame un trator de leña, pois... Porque a mí que non me manden crema de cacahuete ni porquerías desas. Que esperas de tu colaboración con Procis? Unha barra de salchón e un chándal do Deportivo do ano 98. Oye, que tal? Ay, Ese Procis sí que me gusta, chaval. Tías de que... Por que non te anotas, tío, a ver se che mandan algo? Porque me dá vergüenza. No, a ti non creo que che manden, porque non tes unha sola foto que che dieron no telejaita. Sí, non teño fotos enseñando o cu. O que lle gusta a Procis. No, pero que... Procis ten un sesgo... Podíamos probar un día a anotarnos se nos mandan algo. Vale.
Vale. Vale, porque o gallego non entende, non van saber que estamos a rajar, van pensar que estamos dicindo, ai, isto todo procis, que mal. guai. Claro. Pensei que querías que mandara que a miña cuenta inactiva de 86 seguidores. A ver canta me manda. Dicía que todo malo que Telejaita, joder. Buah. Pero Telejaita non ten foto, parece un acosador. E parece e es. Buah, pois eu que quero é montar o Procis de Uruguai. O sea, en vez de Procis, non sei. Profnos. Que? En vez de Procis, Don Simón. E ti mandarlle e mandanche un paquete de educados, unha escopeta. Pero Simón, ti sabes que é unha marca que xa existe, non? Aí é verdad. Eres malo poñendo nombres. Sí, e facendo amor. Pero por falta de práctica ambas as dúas cousas. Eu vou montar unha máquina que se vai chamar Legis. E entón ti anotaste e mandámoche un puro, unha botella de coñá, ponche, Ponche. un pantalón de terjal. Como un ponche? Ponche, Que é un ponche, ponche? ponche caballero, ponche. Ponche. Pero que estamos Que nunha xa están película lá. americana. No, joder, o ponche é clásico de aquí de Galicia. Ponche. Ponche bebíase moitísimo, que pasa que é moi nada, joder. Claro. Nos nosos tempos bebíase ponche. Eu, para min, pasou de moda, para min, hasta a Coca-Cola. Coca-Cola é a mellor bebida que existe. Bueno. Acabaches o que teu tema. Dicimos moitas marcas, por poucos cartos que nos pagan. Deberíamos Sí, dicir... porque está a Coca-Cola loquísimo, porque lle fajan publicidade. Pero hai xente que non sabe o que é a Coca-Cola. É verdade. Xente ao mellor Eu que sei. de Somalia. Vouche falar dun tema que me ten moi preocupada. O herpes vaginal. A nosa amiga Shakira. Sí, herpes vaginal. Esta semana sacou un tema novo, non sei se o sabes, chamase El Jefe. Unha canción moi bonita, moi do proletariado, diría eu. Pero estáse facendo moi viral porque hai unha parte da canción, unha frase que lle dedica ao seu ex-sogro, que di concretamente, dicen por aí que non hai mal que máis... É que non sei nin ler. Mira, vou te dir unha cousa. Admiro moito a capacidade retentiva que tes, porque co mal que lees é porque te acorda todo de memoria. Sí. Dicen por aí que non hai mal que máis de 100 años dura, pero aí sigue mi ex-suegro que non pisa sepultura. Entón eu non sei que queren dicir Shakira moito con eso. É un canto a la libertad de poder matar a quien te sala de las pelotas, a todos los normales que te tapan que los huevos. Non sei que quere dicir. A ver, eu creo que estás yo tomando a mala Shakira. Porque ti que crees que quería decir Shakira? Eu creo que quería decir, muérete, maldito hijo de puta madre, mal parido, cabrón, hijo de la gran... Todos pensades que Shakira chamou, teño unha canción, teño unha letra para unha canción, quero ir poñer ao meu ex-sogro, hai que ir morrendo. E que dixeron, no, Shakira, eso non, mellor o da sepultura e tal. E a mellor Shakira, o único que dixo é, aí está mi suegro que non pisa sepultura. E isto é unha cousa moi gallega, que cando sales da misa sempre vas intentando non pisar as sepulturas. É un señal de respeto. Eu tampouco piso sepultura, non me gusta, é unha falta. E é unha canción, ao mellor está dicindo, joder, que bo tipo meu sogro que non pisa sepultura, sempre anda con cuidadiño de non pisar. Eu aí, Vai a procesión e non e non pisa a sepultura. Claro. Eu creo que non, é unha canción de mi suegro chapó, non pisa sepultura. Vai a misa, dalle a la mano como hermanos a todo o mundo. A todo o mundo, a todo o mundo. Come xa, hostia. Come. Pero da boca do cura non lle pon a man. Da boca do cura. Eso sí que o cura vai poñendo as hostias na boca. A ver, o siguiente. Coño aquí. A ver, o siguiente, coño aquí. No, Ese cura, esa misa vou, esa misa vou. As vellas collendo yo cura. Un cura, un curita. Ti sabes que me contaron unha historia de que había un cura que non deixaba coller a hostia nas mans, porque había peña que a levaba para a casa a hostia, e depois xogaba aos dardos con ela. En todo caso, xogaría ao mini frisbee. Co can. Vaite por ela. Eu podo contar a miña historia que sobleas? No, pois te pinta ser aburridísimo. Sí, bueno, pero foi, para mí foi traumático. Bueno, veña. Eu, cando fun facer a... Comunión? Eso, no. Fun facer a comunión, porque soy unha persona moi religiosa a los regalos. É a miña religión.
puxeme nervioso, porque agora vanche dar a oblea, tal, non sei que. Primeiro que me... Oblea, tío, chámase hostia, oblea. Oblea son esas de galletas. Bueno, o que sei. É que non sei se hostia con H ou sin H, entón dixo oblea. Que tampouco sabes se é con H ou sin H. Primeiro que o cura a min levoume para unha esquina e díxeme... Ui. Ti tes algún pecado? E eu que foi un neno... E díxeme, non, home, algún terás. E eu, non, porque eu era un neno espectacular. Despois non, despois peras para todos lados. Pero hasta a pera, eu hasta que se empezaron a facer peras, con 4 ou 5 anos, eu hasta ese momento era espectacular. Que pasa? No, sí, que pues, sigue. Que me obligou a ter pecados, hijo de puta. En plan, non, algún terás. E eu, non. Pero algún... Pero eso pasou non a todos, home. Pero a min dixen, Porque empezou... cando faz a comunión non tes... O sea, non faz ningún pecado. E dixen, de vez en cando dixo unha mentira. Eu tampouco dixen mentiras. Que Claro. Dixo mentiras ahora que me importa un carallo todo. A me dixen, pero algunha vez falarílle mal a teus pais. E eu, en mi vida que me cruzan a cara. Como eu vou falar e contestarlle a teus pais? E eu, non, pero mentirías. E díxeme, bueno, pero algunha vez terías un pensamiento malo. E eu, pois tería, porque se me vas ter aquí hasta que confiese o asesinato de Kennedy, pois teria que darlle, pois sí, mira, matei no eu. Ese cura debía estar na Gestapo, porque os de apretado, che. Ti sabes que había un chaval na miña aldea que Sí. lle pasou o mismo. Pasou exactamente o mismo e dixolle, bueno, roubar fruta nos árboles é pecado. Sí, bueno, pois anótamo. Anótamo. Puxeme nervioso, dou unha hostia ao fulano, pegóseme no paladar e casi me afogo. E casi morro o día da miña comunión, que aparte foi un entraxe. E moi ben visto, porque te morrer xa e metíame nunha caixa e listo. Pois outra cousa que lle pasou a Shakira é que dixo que todavía estoy rodeada de ratas, segundo Shakira. Entón eu, non sei se tes algo que dicir sobre isto, a mí gustaríame solucionarlle o tema a Shakira. Chamar a un experto, a un exterminador, e que lle dera un consello a Shakira porque está rodeada de ratas e para que, bueno, para que as extermine. Vas chamar a un experto en derratización. Un experto en exterminación de ratas. Bueno, pois cando queres que pase o experto. Non se podía saber como iba o experto. Ala, sou de antes. Non son Bizarrat, No. Ti eres o pai de Bizarrat. Por iso ele é Bizarrat, claro. Que tal? Como se chama vostede? Ai, non... Ai, carai, aí non pensei. Non pensou un nombre mío. Pensou, que lle pode facer falta a este señor? Antonia, chámame Antonia. É vostede a nai de Bizarrat, entón. Sí, son a nai de Bizarrat. Que vai dar consellos a Shakira? Sí, de exterminación de ratas. Conoce vostede a Shakira personalmente? Muchísimo. Sí? Sí. Que son amigas de... Bueno, unha cousa. Iban a manualidades xuntos, a mellor. A crochet. Que iso non é o dos boxeadores. Entón, que consello dá vostede a Shakira para derratizar? Pa que? Como se chama matar derratizar? Derratización? Pero de que estamos falando? Que como se chama matar ratas? Porque vostede experta en matar ratas. A ratas sí. Como- Ratización non sei o que é, ratas sí. Ratas, bueno. Vale. Exterminio de ratas. Sí, diría. correcto. Bien. Que consello lle daba a Shakira? Pois que as mate. Eu creo que, a ver, Shakira non parece que teña un FP2, pero creo que a iso chegaba. Pois que llevo de retibrón. Men se non hai retibrón, non se vende. Como non se vende retibrón? No. E logo, pero logo, eu xa perdí que non me estaban entrando ni ejercicios na casa. A ver, como vai matar a rata Shakira? O sea, A matar ver, así, cando pero como? falamos, quero dicir, vamos a ver unha cousa, señorito portugués. Usted cuando me dice que Shakira está rodeada de ratas, ¿se refiere a las ratas animales o a las ratas personas? Eu creo que Shakira está falando de personas humanas. Pues que las mate. A rata animal non me gusta a mí matar a mí, porque eu sou moi animalista. A mí gusta metela nunha caixa, nun cachiño de queixo, metes un cachiño de queixo nunha caixa, entran as ratas, cerran a caixa, cae a caixa, e levan por unha isla deserta e ali se comen unhas ás outras. Ou botaría na casa o teu peor enemigo e E que se lo coma. que se lo coma. E é iso que me gusta a mí facer. Entonces, pero, vale, usted quere que Shakira mate aos seus enemigos? Xe, como? Pois, mira,
con ratibrón, pero disme que non a venden e entón tipo o negocio. Claro, outra opción para desfacerte das ratas que a mí me guste moito é outro tipo de veneno moi eficaz. El ghosting. O ghosting non matou nunca a ninguén. Ai, non. Non te mataría a ti. Hai algún que está correndo por dentro. Que? Entendinche corréndose por dentro. Mira, igual antes de facer unha entrevista tiña que ter preparada a entrevista. Es que non tes nin nombre. A ver, Antonia, Sí. vamos a ver. Sí. Vostede é experta en matar ratas. Sí. Personas. Bueno, a min gustame chamar de ratas para non ir. O sea, é vostede asesina a sueldo. Ou faino por placer? Depende de quen me toque. O placer. Mira, tío que ir por unha lavadora para marchar. No, ahora queda aquí. Por exemplo, como vostede, Antonia, como distinguimos a Antonia de Carla? Ai, pois en principio... Pola gorra. Pola gorra. Xa se lle mete a capa, xa non. No, entón é bizarra. Ahora non bizarra. Ahora é seu fillo. Ah, pero ahora vou che meter un rap. Yo. Pero ahora quito as gafas. Quen quere veneno? Quen quere veneno? Na súa casa ten rato. Ahora vostede. Shakira o que ten que facer é unha canción con Maluma Baby que diga nin rata, Ah, claro, nin rato, que temazo. nin rato, Shakira featuring Maluma. Eu creo que o featuring que teñen que facer Shakira e Maluma é entre sábanas. E verás como a Shakira se lle olvida Piqué, as ratas e as raíces cuadradas. Oye, me gustaría aquí dicir unha cousa. Ahora xa, sin ser Antonia. Maluma, Guau, tremendo cambio, viste? Había unha persona e ora hai outra, completamente distinta. pois quero comentar aquí unha cousa. Que Maluma tamén sacou unha canción na que rima informando con informando. Desto non se vai falar no telexornal, non abre o telexornal con isto, como vai o tempo. Non me sorprende. Porque hasta eu fixen un rap antes. Un rapante. Fixes un rapante, que tal, chico? Eu, fritos. Bonita, bueno, está. Que como me gusta a mí un rapante. Fixen un rap antes. Ai, a verdad. É que é É difícil. difícil, E me tiña unha rima asonante, joder. Que é o Alejandrino. O Alejandrino completamente. non practica roto. Incluso Juliano, diría eu. Ese é o calendario, non? Ah, por la ganada. Entonces, Maluma me teño unha canción informando con informando. E te están mal informando. Como se mal informando fora unha palabra distinta. A ver se vai pensar que mal informando vai todo xunto. Un momento, sabemos que mal informando non vai todo xunto e a mí estamos no rindo dunha E persona. sabes que pasou? Que eu descubrí a canción en TikTok. E de repente vexo a un fulano cantando e tal, e vexo Juan Luis cantando a canción. Eu, ai, me cago en Dios, canto se parece este Juan Luis a Maluma. De verdade, dixen, pero hai un tipo que é igualito a Maluma, que canta como Maluma, rancheros. Rancheras de Maluma. Bueno, ranchero non é un ranchero, é un corrido. Para mí unha ranchera é un coche. Bueno, pois xa está. E dixen, como se... E despois entrei, e era Maluma, que se chama Juan Luis. Juan Luis. Por Juan Luis Guerra. Xa tiñas esa información Home, tamén. Maluma chamábase Juan Luis, foi xogador de fútbol, ten moita calidad futbolística. Maluma é un espello no que mirarse. Si queres... Pois vexo que non te estás mirando moito. En fin. Vouche contar unha noticia que che interesa. E xe chama así. Sei que estábamos xogando ao xogo este de a puta ou policía, sabes? Que giñas, ves, retruditas, Pois mira. Vouche contar unha noticia. que me vai interesar. Moitísimo. Agora hai o Tinder Premium. Tinder Premium é... Ah, Non é... unha casa de putas. Tinder, vou Tinder Premium aí ao Caribe un momento, vou baixar. E, pois, polo que vale casi, porque hai unha opción pola que se podería pagar máis de 400 euros ao mes. Ao mes, Con, teño aquí o que che aporta esa opción de Tinder Premium. 400 euros ao mes son, a final de ano, máis de 400 euros. O que che aporta o Tinder Premium é
Características exclusivas e maior visibilidade do teu perfil. 400 euros ao mes para atopar o amor. En Tinder. En Tinder. Buscar o amor en Tinder. Claro. Non sei, claro. É como ir comer un chuletón a un vegano. A miña está a outra movida. Non ten que ser outro sitio. Que despois podes ocultalo, vale? Pero se tes a opción premium de Tinder, podes deixar que ao lado do teu nombre aparezca que tes esa opción premium. O sea, estás dicindo á peña: ei, que teño 400 euros para gastar ao mes nesta puta mierda. Que eso pode significar dúas cousas. Ou que seas asquerosamente rico, ou que esteas en tu puta casa facéndote peras todo o puto día comprándolle zapatos aos muñecos do Fortnite. Entón que só gastes cartos neso. No, se te estás matando a peras non tens necesidade de andar gastando 400 euros en Tinder. Esa é unha persona que nin peras se fai. É moita desesperación, 400 euros ao mes. Vou te dicir o que che permite. Posibilidade de mandar mensaxes directos 2 veces por semana a usuarios non emparellados. É dicir, non necesitas que a outra persoa che dea match para ti mandarle unha mensaxe privada, pero só tes 2 oportunidades cada semana. Entendes o que che digo? 50 euros o mensaje. O sea que por 400 pavos en Tinder podes ser un acosador e está ben visto. Sí, por 50 euros eres un acosador. En plan, mire señor, podes te acosar a quen queira, pero previo pago. Despois, os perfiles ten que cumplir certos requisitos. Non che meten así como en Procis a calquera. Non, tens que ter uns requisitos. Vou vos dicir, entón, eu creo que podemos ir dicindo requisitos e nós facer un perfil genérico para darlle ideas á xente de que fajan eso no seu perfil para ter éxito. Vale? En Tinder. Ajá. Entón vamos a facerlle á xente unha biografía de Tinder para que teñan éxito. Éxito asegurado. Porque poñedes cada puta mierda que dá asco e vergüenza. Eu desde que marchou o Antonio non entendín nada. Pero eu para vou contigo a muerte, a donde quieras. Entonces, claro, a ver, quero dicir que a xente, se é sincera en Tinder, é unha puta mierda. Entón teñen que poñer o que nós lle dixamos. A xente non é unha puta mierda. A xente non é unha puta mierda por ser sincera en Tinder. A xente é unha puta mierda de antes. E bueno, pois en Tinder poñeno. Exacto, eso vou. Entonces, o que che pide o Tinder Premium para poder ter Tinder Premium? Tinder Premium parece que ao que acabes o chocolate hai un xoguete. O sea, o Tinder Premium. Que che tocou no Tinder Premium? Tens que ter unha foto verificada. Eu aconsello poñer a foto de Masi Iglesias, porque verifico que está cachondo. Aí tes éxito. Bueno, sí, palante. Vale, unha biografía. Hostia, escrita por ti ou por Ana Rosa? Eso xa che complica un mogollón. Que che escribe unha biografía? Tens que andar detrás de Pérez Reverte. No, que si non vou a ter un perdido premio. Despois, especificar polo menos 5 intereses. Hostia, eso claro, eso é normal, porque intereses tipo o TAE, claro, só non me sei o TAE, que non sei máis tipos de interés. Mira, eu xa non podo. O que hai é que, o sea, si vamos a... Intereses, follar, que me chupen, lamertitos. No, podes dicir eso, pero de outra forma, vale? Se queres ser unha persona heterobásica, podemos facer eso entre... Quero. Eso podemos facer entre líneas. Podes poñer, por exemplo, pesca, coches, foodie, gin e animales. Papuculo, animales, así, genérico. E se pillas todo e non dis nada. No, mira, pesca. Quero pescar a más cachonda. Coche, donde te quiero reventar. Foodie, como de todo. ¿Qué máis había? Gin. Gin, estoy en buena forma para el machaque. Y animales, posición favorita, perrito. Non dicindo nada. Dis todo. Dis todo. Pois aí está. Tinder Premium, 400 euros. Son 4.800 euros anuales. Podes contratar muchísimos prostitutas. por 5.000 euros o ano. Anotas ao gimnasio. Vas ao... cortas o pelo todas as semanas. Bueno, unha vez ao mes, ponlle. Comes que nin Dios e xa toparás a alguén que te queira, non? Se te eres un normal perdido. Vas a clase de non seres un normal perdido. Como faz eso? Vendo todos os capítulos de Todo Mal. Todo Mal axudarache a lijar. No, pero tampouco che é peor.
Vale. No, ahora fora de cámara, si fora de Veña. facer comedia. Non é unha puta animalada que pagues 400 euros e se che permitan unhas cousas que son claramente... Bueno, Malas. sí, pero ¿qué quieres? O sea, bienvenido al capitalismo. Hola, que tal? Non sabía, eu viví... A ver, ¿queres que veña capitalismo? Hola, capitalismo, que tal? A ver, Hola, soy capitalismo. Vamos a explicar las cosas del capitalismo y la mierda que es el comunismo. A ver, capitalismo, a usted non lle parece que pagar 400 euros por poder entrar a unha xente que non quere saber nada de ti é ser acosador por dinero? Correctamente. E non le parece que eso está mal? No, porque hay dinero. O sea que por usted, se hai cartos, está todo ben. Capitalismo se parece mucho a Carla también. A forma de pensar sobre todo. Vale. Última cousa que che permite o Tinder Premium. Ah, que había máis. Ah, no, perdón, que che permite no, que cousas que tens que aportar ti para que che acerten. Requisito. Proporcionar detalles do tipo de relación que estás buscando. Vale? Ah, hostia. Non se pode poñer follar. Hai que ser un pouco máis creativo, sabes? Hai que mandar, por exemplo, un enlace dun vídeo de YouPorn. En plan, que estás buscando nunha relación? Isto. Bueno, pois eso. Que tipo de relación estás buscando? Tens que facer un dossier con Canva. Un PowerPoint. A chamar a Ana Rosa outra vez. Está a pobre, en plan, déxame en paz, joder. Menos mal que ela subcontrata todo o que é escrito. Pero ti tens que describir unha relación, pero... rollo que? Que quero a túa relación, si quero... Quero unha persona celosa porque me siento máis querido. Por exemplo, ou quero unha persona que me permita ter unha relación aberta. Entonces, para que queres a relación? Coño, porque é que sei, son cousas que hai así, non sei. Queres que veña outro personaje? Estás acabando a forma de puñar a joder. A la mía así de lado. Non entendo isto, non me gusta. Tinder Premium parecese moito a Ginebra Premium. Sabes? A Ginebra sin light, que é unha puta mierda. No, pareces a Ginebra Premium, é dicir, es la misma mierda, pero tú te crees especial. E ao final vas para casa sin follar. 400 euros ao mes, Bueno, pois eso. Que eso non chupan aí, requisitos de Tinder. Tener 400 euros al mes. Si no, te comen los mocos. Pois mira, queria che contar outra cosa que me fixo moita gracia, que hai un vídeo que está rolando polas redes que é dunha señora que fixo un directo en redes, non sei, en TikTok ou Instagram, elixindo o seu outfit para o seu funeral. Está enseñando roupa e tal, e dicindo, a ver, que roupa podo poñer para cando me enterredes? E tamén dicía que había unha amiga que tiña prohibido entrar no funeral. Entón, dixo eu, que te parece así? Nos deixamos tamén aquí jardado como queremos que sea o noso funeral. Bien. Parece ben? Vale. Veña. Entonces, a min gustaríame que me enterraran con moitísimo brilli e que camiseta do Deportivo. O brilli está prohibido pola Unión Europea. Por que? Porque contamina. A que? A las tortugas. Pois que lle den polo coas tortugas. Quero brilli Non poden, porque meten o cu dentro do caparazón e non é así capaz. No, pero a ver, hai un brilli que é biodegradable, non sei que puta mierda é. Sí. Eso se pode hasta comer. Despois cagas como un unicornio. O sea, sí, pode ser. Entón, eu quero así brilli a tope, como se fora por son do camiño, pero está enterrado igual. O sea, estar así. De feito, non, estou dicindo, quero que sea brilli, que non sea vídeo degradable. Que non se poda gravar en vídeo. Brilli, que non sea vídeo... non me sale. Brilli, que non sea Bio. Hostia. Biodegradable. Brilli, que non sea biodegradable, porque así non se desfalla, estou enterrada e durame moitísimo tempo. Enterrado. O brilli, para ti morres igual. Pero o brilli está aí, por nunca se sabe. E é tu esencia. E ven un apocalipsis zombie e levantaste con boa cara. Isso é verdad. Vai, que E pasa o da ballesta e di, mira que zombie má mono. Pumba. Decoración. A decoración del mundo Barbie. Non enterro. Sí. As sillas rosas, un tobogán. Para tirar o cadaleito. Claro. Moitos cans. Sí. Moitos cans. Demasiados cans. Demasiados cans. Demasiados cans. Que me leven así en riba. Si pode ser sen caixa mellor. É espida.
Ao mellor... A mellor estou pensando máis nun cumpleaños que nun enterro. Si, estou a dixilo. Pois as condicións para o meu enterro son parecidas as do meu cumpleaños. Queres que che fagamos o cumpleaños? Gastamos os cartos agora, no enterro xa veremos o que nos sobra. Vale, pois pareceme ben. Podemos fazer o teu enterro, podemos as sobras do aniversario. Ti tes algún... Si eu quero que o meu enterro sea, nunca. Por favor, a poder ser. E se tuveres que fazer unha lista de xente prohibida, como está a señora que prohibiu a entrada dunha amiga? Eu non quero que veña ao meu enterro Caneda. Jesús Gil morreu, entonces... Pero sí que iba a decir Jesucristo. No, Jesucristo tampouco. Porque anda seguido ca cruz e molesta, non? É que sempre quer ser protagonista. Sí, como Jesús, é o meu enterro. E está ele ali en plan, Ai. eu como sufrí. Bueno, Jesús, problemas temos todos. Clavaron máis mans, bueno, e a min tamén me clavaron antes por unha ensaladilla rusa. E a min gustame clavar, non é? Bueno, joder, murió por nuestros pecados. No, porque eu non nacera aínda. Que pecados cometín? E eu non cometí ningún pecado hasta que me obligou un cura que me dixo, ten pecados, tens que ter pecados. Joder, puta. Pois mira, eu deixaría que viñera todo o mundo, pero deixaría un vídeo de rollo dicindolle as cousas á xente que ven. Imagínate. José Luis, mono da Virgen, estás aquí agora e debesme 50 euros e envíate non mordeches, mono. Para que chumeta na caixa. No, por joder. Despois, Sofía, que estás aquí, éramos as mellores amigas e liaxeste co meu mozo, pois faite unha prueba de ETS, que o tipo é tan normal que pensaba que ETS era pasarlle aí tibo ao coche. E ir deixándolle así cousas á xente, sabes? Pois ya ves o que... En plan, que veñan e despois, porque con morto che diga algo malo, iso é, porque te pode pasar. Sabes o que máis gracia me fai, que é como un plan, que riquiña. Que pensas que vai ir alguén ao teu enterro? Ti pensas que tal e como eres en vida, alguén vai ter ganas de ir ao teu enterro? Pois non, porque vamos enterrar a todos. E aparte estar dicindo aquí, vou deixar un vídeo insultando a todo o Criski. Coita, eu son como o ex-rogro de Shakira. Non me mates ni diga palabras. Porque sempre tomas no almorzo un poquito de ratibrón para ser inmune. Claro. Despois tamén diría no meu enterro cousas como pois que saibades que teño 100.000 euros aforrados e non, podía repartirlos entre todos vós, vou deixar ao can, monas da Virgen. Pa que roia. É así, a mí sabes que me gustaría moitísimo. Isto xa poñéndome en plan, gustaríame que convertirme nun fantasma para facerlle a vida imposible á xente. O sea, como ahora, pero estando morta. No, pero sempre, sabes? Porque bueno, non podo aparecer na tua casa así de repente en plan, Pero Porque gustaría... comes un bofetón. Pero gustaríame, imagínate, que tens o teu peor enemigo e aparecerlle en momentos como, por exemplo, imagínate, está follando e de repente aparecerlle comendo palomitas na esquina da cama e cortalle o rollo, guau, eso sería Ou precioso. ponse máis cachondo e levas un discurso. Eu sería un fantasma, hijo puta. Incluso de fantasma comes seguido. Como é o tema? Un fantasma que asusta con tranquilidade, sabes? En plan... Da. E nada, pois... Pois sabes, se fora fantasma, sabes que faría? Imagínate, o meu peor enemigo. Eu non faría nada, pero pincho unha roda. No, jódese a lavadora. E entón eu apareceríame de fantasma e además ven che horas a seguro do coche. Eso sí que dá terror. Vale, pois... Quero falar algo de que hai gallegos indo a Portugal. É que xa falamos moito de Portugal, vannos censurar. Pero quero falar algo de que en Portugal... A ver o que faz, Pero que a xente, os galegos, sobre todo os galegos, non sei se as outras comunidades colindantes están indo a Portugal a por aceite de oliva porque é máis barato. Pero en Portugal estamos indo a toda leche. Vou fazer o mesmo chiste que fixen na radio. Antes llevamos por toallas. Ahora vamos por aceite. Parece que vamos montar un sitio de masajes. Eu antes estuve amasando unha empanada e en vez de aceite botei igual milio. Que é o precio que está o aceite, por outro lado. Está guai, porque hai xente que perfúmase con aceite, sabes? Que se perfuma con aceite. Polo caro que está, podes perfumar con aceite e o perfume usalo para cociñar. E quen quere ir cheirando a lechuga? Pois sí. Claro, o portugués é moi listo, O portugués, como vexo que hai un venta, están quedándoles sin aceite por vendelo.
Ou porque non lle gusta. Que- Non lle gusta nada. Están aliñando as ensaladas con viño porto. Prefieren eso que perder de vender. Eu tamén prefiero aliñar a ensalada con viño. E se lle quitamos a ensalada, mellor ainda. Podes poñer o jorro e dicir boliñas. A ver, eu podo poñer o gorro, pode volver rico. Podese facer unha cousa. Poderíamos subir este vídeo a YouTube e subilo a todo o mundo menos a Portugal. Sí. Podese facer eso, non vale, porque... Simplemente con subilo a unha rede 4G xa non son capaces. Pois nada, este foi o último programa de Todo Mal. Vamos Todo os mal. portugueses a invadirnos por a nosa culpa. Non creo que nos invadan. Os portugueses son boas personas, son boa xente. Son xente que non ten maldad no corpo. Non son como a francés. Pois... Listo, non? Listo el pollo. Estaría. Sí. Queres que despida... Veña, Queres despídete. que veña Rui Costa a despedir? Veña, que veña Rui Costa Que des... pero- Pero dille a Rui Costa que non berre moito. Ah, no, entón non ven. El ven con libertad. El dixo díxome Rui Costa a mí unha vez. Eu vivo en Lisboa, pero co que me gusta a libertad, botaría ya iso. Vale, veña. Que ven Rui Costa un pouco. Veña, chama a Rui Costa para despedir o programa. Estás dando a volta outra vez, como se fuera... Non gira de todo, porque está o sombrero do outro lado. Non sei por que non vas polo outro lado. Rui! Ven, ó, que quero falar contigo. Quer falar comigo? Sí, Rui, quero falar contigo. Ei, vou. Boa noite, meus queridos televidentes, bem-vindos ao Tudo Bom, o programa que gosta aos dois lados do Rio Minho, o programa que é como o botelo, gosta a todo mundo e ninguém quer tê-lo. Que foi, Pinto? Vamos ir Como vai, Pinto? Tá bom? É, Pinto? Tá bom? Tá bom, tá bom. Tá bom? Tá bom. Sabe o melhor que foi o melhor que lhe passou a Portugal ainda jamais? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo Cristiano Ronaldo falta-lhe um pouquinho para ser a metade de bom que o Rui Costa. O Rui Costa tem algo que nunca poderá ter o Cristiano Ronaldo. Sabe o quê? Não é? Graduado escolar. Eu fui um... Por que cerras os olhos para falar Eu, português? porque o português não está acostumado a tanta luz. Nós desenroscamos as bombilhas, não é? Vai andando você por Porto e que há? Oscuridade e ratas. Isso é a Corunha. Em Porto temos pouca luz, buratos no chão, que é a trampa perfeita para os europeus. Eles caíram como dinocinhas. Que foi? O Rui Costa que gosta muito Bueno. da hembra galega. Para mim, as galegas são como para o espanhol as brasileiras. Muito gostosas. Vale. Pois nada, dende aquí despedimos o programa. Despedimos o Tudo Bom. Eu, o Rui Costa, pinto pouco, porque pinta pouco. Por mim xa estaría. Moitas grazas por estar aquí. Vémonos a semana que vem. Chausilles. Chausilles. Mas se você quer seguir aqui comigo, tomando bacalhau, frango à Chausilles. brasa